tema de, por exemplo, de infraestructuras, como lle chaman os políticos, eu creo que houve un avance importante, tanto na conservación como incluso fixéronse bastante kilómetros novos de aglomerado. Agora limpanse as cunetas 2 veces ao ano, antes limpábanse pola festa normalmente. E despois outra cousa fundamental tamén foi a señalización, que a través dos orzamentos participativos foi unha demanda da xente, e agora polo menos a xente sabe onde se encontra no Concello, hai carteles por todos os lados e está señalizado. Sí, fixéronse máis cousas que non se ven, pero que están aí, como é, por exemplo, o saneamento do alcantarellado, a mellora na traída de augas municipais, e tamén destacar que a persona que queira facer unha obra aquí no Concello que teña un 50% de desconto na licencia de obras se carecen dese saneamento ou traída municipal. En xeral está todo moito máis limpo que dende fai máis de 4 anos. Estáse a seguir unha política de reciclaxe. Hai un programa de recollida selectiva. Temos moitos máis contenedores e moito mellor repartidos. Temos un programa de compostaxe caseira. Tamén hai que decir que o BNG está a seguir unhas políticas de sustentabilidade, creando a promoción de paneis solares en lugares públicos para conseguir o aforro enerxético. Está intentando reorganizar os alumeados públicos, apagando luces de noite, para tratar de aforrar a máxima enerxía posible. O cambio máis importante foi a construción do centro de día. Era unha cousa que facía moita falta e levouse a cabo como se dixo. Despois, outra cousa das máis importantes é que aumentou o persoal para a axuda de persoas dependentes, a axuda no fogar, neste caso. E, bueno, tamén facía moita falta, hai máis demanda, co cal hai máis persoal. Despois tamén moi importante as actividades no Brao para os nosos nenos e as nosas nenas para conciliar a vida laboral e familiar. E despois, bueno, por último, unha cousa que quedou aí pendente e que tamén facía moita falta e fai, é que a Xunta nos faga a gardería que tanto desexábamos. Esperemos que no futuro que se leve a cabo, que sería moi importante para San Sadurniño. Eu penso que a principal diferencia no ámbito educativo foi o que se leva feito no colexio. O arranxo do patio, o que é a zona do aparcadoiro, separar o aparcadoiro do patio dos nenos para que non poidan correr riscos, prepararles unha pista multixogos para que poidan xogar nela. E, bueno, despois, con respecto á APA, firmamos un bon convenio para poder realizar máis actividades con os nenos que de outra maneira non terán posibilidades de irás a facer fora do Concello. E, despois, a posibilidade que os pais teñan a posibilidade de obter axudas do Concello para nenos que están estudiando fora ou que van ás guarderías, ou nun caso de necesidade para nenos do colexio, tamén me parece que é unha moi boa cousa. Ben, pois nesta situación que estamos vivindo, co incremento do paro que hai nestes anos, é moi importante que o Concello se comprometa a informar tanto das subvencións e axudas que poidan existir para atopar traballo, como o que está facendo a través da revista Nova, como a través da orientadora laboral que ten o Concello, porque temos que ter en conta que a formación e que é moi importante para que os traballadores poidan acceder ao novo emprego. E tamén xa é hora de que se faga o novo polígono industrial que está pendente e que depende neste momento da Xunta a súa aprobación definitiva. Para min, os cambios máis importantes que se produciron en cultura nos últimos 4 anos no Concello foron a amplia programación cultural que houbo, a descentralización de actividades que se fixo, as relacións que hai actualmente o Concello coas asociacións culturais e veciñais, o investimento que fixo o Concello en certos locais sociais para a mellora das actividades e do benestar de quen participa,
As subvencións, que para min é unha parte moi importante, porque agora polo menos vaise con criterios, baixo criterios obxectivos, e dependendo do traballo que realice unha asociación, e sobre todo que unha asociación hoxe ten parte no Consello de Participación Veciñal, non? E iso significa ter certo poder á hora de certas decisións que se toman sobre a vida municipal. Pois para mí o principal cambio no deporte foi a creación de novas infraestructuras, como puido ser a creación dun xinasio municipal e a firma de convenios do noso concello con entidades propias como son o Club de Fútbol San Sadurniño ou o Club de Voleibol Aldebarán, co cal se intenta facilitar seguir traballando coas escolas deportivas e que estas entidades fomenten as súas categorías bases, que realmente é o que vai ser o noso futuro. Home, para unha persoa nova como a min, o que máis chama a atención durante estes 4 anos foi, sin dúda alguna, lograr meter internet na casa, banda ancha a un precio moi asequible, a disposición da xente, como diste, da xente nova como a min, e non tan novos, porque hoxe por hoxe é moi importante estar conectado ao mundo. Non só temos que mirar a iso, tamén temos que mirar esas aulas informatizadas que hai, equipadas coa última tecnoloxía e que ofrecen cursos para todos aqueles que se queiran aprender a manexar neste mundo da informática. Bueno, notei moitos cambios, pero quero resaltar que especialmente no que é o noso patrimonio pois fíxose moito e levase conseguido moito. De feito, o Pazo da Marquesa, máis os xardíns, que estaban totalmente abandonados, xa son nosos. O Castelo de Naraío, que se lle fixo unha boa reestruturación. Despois o adro do Concello da Iglesia de San Sadurniño, do Rosario, do Convento do Rosario, tamén se reestruturou todo. Quedou precioso, por certo, dándolle moito realce ao que é o mosteiro, con luces e demais, vese de noite, quedou verdadeiramente bonito. E despois tamén se coidou bastante, que se coida moito en limpar as áreas recreativas, facer novas rutas de sendeirismo, manter as áreas que había. O sea, eu penso que está para ver, non hai máis que ir a velo. Bueno, eu o que vexo realmente é que hai máis vida no concello, non? Máis movimento na rúa, máis xente implicada coa sociedade que vivimos aquí, non? E non só a nivel social, senón tamén se notaron pois a nivel artístico e a nivel natural que as cousas melloraron moitísimo. O concello está moi implicado co pobo. Aquí, neste concello, pois se pode participar abertamente nos plenos, podes vir aquí xunto a un concelleiro, se tes algún problema, xo resolven sen ningún tipo de duda, nin tratando de venderche o favor, vamos. Eles van a traballar polo pobo, eu estou convencido. A transformación de San Sadurniño nestes 4 anos de goberno do Bloque Nacionalista Galego é evidente para todos os veciños e veciñas. Secundino foi o mellor alcalde que tivo San Sadurniño nunca e, polo tanto, merece outra vez a confianza por outros 4 anos. Polo tanto, vos invito a todos e todas a votar ao Bloque Nacionalista Galego. Olla a rúa de atrás, olla o chan, olla o mar, olla os que xa non están, olla o bardo cantar, olla o son do andar, son os que veñen sen par, saen do seu despertar, collidos da tua man. Óllame, óllate, ollos, ollos dos que ven de ti, ven de mí. Óllate, óllame,
cantan